Hoxe acompáñanos Sara Vila Alonso, escritora e antiga alumna do noso instituto, así que case non necesita presentación. Ademais, xa veu outras veces, e moita xente seguro que a coñece un pouco. Sabemos que estudou xornalismo, que traballou no Diario de Pontevedra e que actualmente traballa no mundo editorial. Tamén publicou novelas como 8 días en Eva Cortés ou O Incendio. Quixemos entrevistarte porque na clase estamos realizando un proxecto sobre emprendemento. Pero isto non só consiste en crear unha empresa ou vender un produto, senón tamén consiste na capacidade de desenvolver ideas, proxectos culturais e forma de creatividade que acheguen algo positivo á sociedade. Podemos empezar, se che parece, Sara. Sí, cando queirades. Para empezar, queremos coñecerte un pouco mellor e entender como comezou a túa historia, a túa relación, perdoa, coa escritura e co mundo dos libros. Pois a verdade é que comezou, supoño que foi algo que xa dende que era moi nova estaba, digamos, formaba parte dos meus intereses, non? O de contar e tamén escoitar e ler historias. De feito, por iso eu decidín estudar xornalismo. A min o que me gustaba era escoitar as historias que me contaba a xente, logo contalas eu, transmitilas. A literatura consiste un pouco niso, non? Ás veces hai moito debate arredor do limiar entre a literatura e o xornalismo, non? Eu, na miña experiencia persoal e profesional, case que o considero un todo. Entón, tíveno claro dende moi nova, que era o que a min máis me gustaba facer. E agora que nos estás contando isto, se hoxe tiveses que empezar de novo desde cero, farías algo diferente ou hai algún consello que che gustaría recibir ao principio? É moi é moi fácil e tamén se cadra un pouco resabiado, non dicir agora o que tería feito ou o que non. Eu penso que non cambiaría nada, porque incluso as cousas nas que me puiden equivocar servíronme tamén para coller experiencia, non? Moita xente que estuda pasa moito no sector do xornalismo, pero supoño que en moitos outros, ten momentos, na súa vida en que pensa: "Por que non opositaría?", non? Por exemplo, non? Que que é unha cousa moi recorrente, sobre todo porque o mundo do xornalismo está moi precarizado, non? Os traballos son moi precarios, os salarios son baixos, as condicións non che dan demasiada estabilidade, non? Pero eu penso que cada un, a base de proba e erro vai atopando o seu camiño. Nunca é tarde tampouco para cambiar o rumbo, non, para reconducirse. Entón, eu diría que non, que faría todo como o fixen ata agora. E houbo algún momento que atopache algunha dificultade ou algunha aprendizaxe importante que che axudase especialmente a convertirte en escritora? Pois curiosamente, isto conto moitas veces, sobre todo cando vou a centros de ensino. Curiosamente, a min a escrita veume rescatar un pouco en momentos especialmente complicados, porque, como vos dicía antes, o mundo laboral é moi complicado, e no sector do xornalismo, pois moito máis. Ademais, eu, sempre o foi, foino especialmente nos anos 2012, 2013, que foi cando eu saín da universidade, pero, agora segue estando precarizado, non? Pero o que quería dicir é que eu, durante eses momentos complicados que os tiven no mundo laboral, por exemplo, encadeando moitas bolsas, sendo bolseira durante moitísimos anos, despois reconvertindo eses contratos, de bolseira en contratos a media xornada, cando pretendían que traballase xornada enteira, non? Logo sacudida tamén por sucesivas crises, a crise do 2008, que foi unha crise económica, brutal, que fixo que os niveis de paro crecesen moitísimo, tamén entre a xente nova, tamén e sobre todo entre a xente nova, non? E que nos levou a aceptar condicións, moi, lamentables, non? Entón, neses momentos, por exemplo, a min cando se me acabou a beca, a última beca que tiven no xornal que traballaba,
fixéronme indefinida, eu asinei moi feliz, fun asinar moi feliz ata que descubrín que era indefinida a media xornada, non? Entón, para min iso supuxo pois, un momento de moita frustración laboral, non? Porque cobraba incluso menos que como bolseira. Entón, con esa media xornada que a min me sobraba, porque obviamente non ía traballar as 8 horas, non? Eu comecei a escribir e gañei un premio que había daquela no Concello de Redondela que tiña bastante prestixio, que é o premio de relatos Os Viadutos, non? Entón iso pa min recordo como o premio que máis ilusión me fixo da miña carreira, digamos, da curta traxectoria que teño como escritora, porque estaba tan frustrada e tan perdida, non? Que vin aí como un camiño, como alguén que recoñecía, pois que facíamos as cousas ben, non? E digo facíamos porque fomos 3 premiadas, había 3 premios e coincidía que as 3 estábamos nunhas condicións laborais moi similares, non? E bastante frustradas, entón foi como atopar, como iso que se di de que cando se pecha unha porta ábrese unha ventá. Entón, pois foi como unha especie de salvavidas, e ocorreu o mesmo co primeiro premio que recibín pola primeira novela que escribín, que foi 8 días sen Eva Cortes, que foi unha obra que eu escribín durante o confinamento, estando nun ERTE. A min durante esa época, non sei se o recordades, pero moitas persoas traballadoras foron a un ERTE que é bueno, é como unha especie de solución laboral para cando a carga de traballo é moito menor, algo que non ocorría nun periódico, porque a carga de traballo era moito maior, pero con esa excusa, digamos, a empresa na que traballaba, pois acolleuse á posibilidade de enviarnos ao paro unha semana si, unha semana non. Entón eu traballaba 7 días seguidos e despois estaba 7 días seguidos na casa entre libranzas e días que ía ao paro. Foi tamén un momento, pois, frustrante, non, a nivel laboral, porque tiña moitísimo nivel de traballo, os 7 días que traballaba, pero atopei a saída da escrita, non, e tamén foi recoñecido cun premio, entón, igual me estendín moito nesta pregunta, pero é curioso, non, como a literatura foi sempre como unha vía de escape ou incluso un salvavidas en momentos complicados. Vale. Agora vouche falar eu, logo xa vai outra vez meu compañeiro. Agora gustaríanos centrarnos máis na túa parte creativa en como traballas as ideas cando escribes ou preparas un proxecto, porque moitas veces desde fora parece que a inspiración aparece soa, pero imaginamos que detrás hai un proceso moito máis complexo. Cando empezas a escribir unha historia, de onde adoitan surgir as túas ideas e ata desenvolvelas e convertelas nun libro? Pois, a ver, normalmente, eu que son unha escritora amateur, digamos, que non teño demasiado tempo para documentarme ou para acadar a inspiración en retiros, non? Porque teño que seguir o día a día do meu traballo Sí, claro. e tamén atender a cuestións máis domésticas, non? Na casa, pois, eu adoito inspirarme en cousas que me rodean, non? En cuestións que me rodean e que me preocupan tamén, non? Por exemplo, a ver, queda moi claro nos libros, a primeira novela que escribín falaba moito de xornalismo. Acabovos de contar que eu pois traballaba nun xornal, falaba moito de xornalismo, de violencia contra as mulleres, que é unha cuestión que me preocupa. Esta segunda levaba moito a todo o universo da miña adolescencia, ao rural. Eu non vivo agora mesmo no rural, pero sí que vivín e a parte da miña adolescencia sí que a pasei no rural. Isto non quere dicir que as novelas falen de min, que moita xente sempre interpreta, é unha pregunta moi típica de se ti és a protagonista das novelas ou se estás contando unha historia persoal. Non, é algo que eu penso que fan todos os escritores e as escritoras, que é acudir a acontecementos das súas vidas, a cousas que os rodean, incluso a persoas que coñecen para convertelas en personaxes, non? É algo moi frecuente. Entón, eu non podo dicir que faga moito traballo de documentación cando escribo unha novela, non? Se cadra fago algunhas
conversa, pero sempre de maneira moi informal. O traballo, o principal traballo é sacar eu o tempo para darlle forma, reler moito, e ás veces por unha cuestión de azar ou de que o propio camiño dunha historia te vai levando, vanseche correndo ideas a medida que vas escribindo. Vale. Nun traballo tan creativo tamén haberá momentos de bloqueo, non? Ou dificultade. Como afrontas esos momentos e que aprendizaxe che deixaron? Pois, afróntaos descansando, porque pasoume con moitas das con moitas das cousas que escribo, que non son tantas porque só publiquei 2, non? Pero, por exemplo, recordo a primeira que escribín, que ademais aconteceu, nese contexto da pandemia por Covid, recordo, por exemplo, un momento de moito, bloqueo, pero non por escribir, porque tampouco mo tomaba demasiado en serio, así, aquí entre nós, non? Porque era unha especie de vía de escape de todo o que estaba pasando. E había momentos de bloqueo máis que pola propia escrita, polo contexto no que estábamos, non? De non poder saír da casa, de eu ademais moita carga de traballo, ter que estar en Pontevedra, eu vivía soa e pois non podía, reunirme con ninguén, non? Entón, todo iso sí que me levou a un momento en que eu apartei e deixei de escribir e desconectei, non? E pasoume o mesmo algunha outra vez, por exemplo, eu hai un ano ou algo menos dun ano, estaba escribindo unha novela que non me avanzaba, non vía por onde ía e deixeina pola metade. Bueno, non pasa nada, está aí, non? E se en algún momento a recupero, pois recuperarase, e se queda aí, pois tampouco foi traballo, digamos, feito en balde porque me serviu tamén para aprender, cousas, non? E incluso para utilizalas despois. Vale. Cando escribes pensas moito nas persoas que van ler os teus libros? Penso, máis que nas persoas, penso no tipo de libro que a min me gustaría ler como lectora. E como eu non estou soa no mundo, sei que hai moitas persoas, que poden ter un gusto similar ao meu. Eu penso moito, por exemplo, nas miñas amigas e nos meus amigos, non? Nas cousas que lles preocupan, nas cousas que me contan, non? E gústame plasmalas aí para que queden, para que quede, eh, non sei se para que se sintan comprendidos ou para que o a xente o entenda, non? A xente que non o vive o entenda, non sei se moi ben por iso, pero sí que é certo que é unha maneira de, de deixalo aí sobre o papel, non? Experiencias ou vivencias que se cadra te deixan contrariada, por un lado escribilas axúdache a entendelas, non? A entender o que lle pasa, pois, a esa amiga que che contou, pois, algún tipo de problema, a empatizar, con ela e axúdache tamén, pois, a que a xente que as lea e que viviu ese tipo de experiencias, pois, se vexa, pois, aí entendida ou comprendida dalgún xeito, non? Agora estou pensando, por exemplo, en agora mesmo eu, estou escribindo moito sobre a maternidade, problemas para ter fillos, non? Problemas de fertilidade. Entón, gústame, non é algo persoal porque, non teño este problema, pero, gústame imaxinar como eu atravesaría ese proceso, non? Ou como eu o viviría. Fago tamén falando moito con amigas que o teñen ou con persoas que coñezo que pasaron por vivencias dese tipo, non? Entón, é un exercicio tamén moi grande de empatía, para que a xente para eu poder entendelo e que a xente que lea tamén o entenda, empatice e se vexa reflectida no caso de que teña ese tipo de problema. Desvíeime un pouco da pregunta, pero seguide preguntando. Nada. Que consello lle darías a alguén novo que quere desenvolver a súa creatividade ou empezar un proxecto artístico? Pois que o faga, que busque tamén formas
ou apoios, non? No caso da literatura, que é onde eu traballo e onde eu me movo. O papel dos premios, por exemplo, sobre todo os premios dirixidos á xente nova, é moi importante, porque é unha forma, unha vía de saída, por un lado, non? De ter visibilidade, e tamén de animar a xente a facelo, porque os premios, pois, moitas veces teñen algún tipo a maioría das veces, claro, senón non serían premios, teñen algún tipo de recompensa, non? Em, na literatura é unha forma, fantástica, non, de empezar a traballar nese proxecto ou nesa idea que tes en mente. Outro tipo de digamos, de disciplinas que non sexan a escrita, pois non coñezo tanto, non, pero supoño, e sería bo que hai vías, para conseguir, seguramente tería que haber moitas máis, que teríanse que dar moitas máis oportunidades, sobre todo a xente nova que é a que está comezando, non? Que poida ter a oportunidade de, competir en igualdade de condicións, porque non é o mesmo que eu me presente a un premio ou que se presenta só xente de menos de 30 anos como o da primeira novela, que a un premio o que compiten escritores, xa con experiencia e con moitos anos de traxectoria, con moitos libros publicados, non? Entón é bo que dende as institucións se dean este tipo de oportunidades. Na escrita hainas, tampouco son moitas, de feito cada vez son menos, pero supoño que noutra, na música, pois que tamén haberá este tipo de vías, non, de opcións. Bueno, pois ahora vouche volver a falar eu. Bueno, antes dixen que estudaches xornalismo, que traballaches no Diario de Pontevedra e agora mismo eres xefa de comunicación en Edicións Xerais. Pensamos que, cando traballas en algo relacionado cos libros e coa comunicación, moitas veces debe ser difícil atopar tempo para escribir as túas propias historias. Por iso gustaríanos coñecer un pouco mellor como viviches ti esa experiencia. Pois mira, xusto esta mañá, estaba vendo o móvil, saíume un vídeo dunha actriz, de María Galeana, falando dun compañeiro seu de profesión, de José Sacristán, que dicía, ela explicaba, non, que José Sacristán que nunca tivo que poñer unha lavadora, nunca tivo que ocuparse de facer a comida, nin de recoller sequera a taza do almorzo, que por ter non tiña nin teléfono móvil, non tiña que atender o teléfono porque a súa muller, exercía de manager, non? E atendíalle as chamadas, filtraba con quen el quería falar, con quen non. Entón eu sentín unha envexa enorme, porque realmente, iso, claro, é certo que a día de hoxe, é moi complicado vivir da escrita, menos da escrita en galego, non? Tampouco é algo que eu pretenda facer, quero dicir, a min tamén me gusta o meu traballo, tamén me gusta o mundo da edición, non, e da comunicación. Sin embargo, sí que hai unha cuestión moi clara de xénero, non? E tamén de clase, porque non é o mesmo, ter tempo, que o tempo non deixan de ser cartos, non? Pra escribir a novela que ti queres, que ter que facela mentres preparas o tupper para o día seguinte, pos unha lavadora para hacer roupa limpa que poñer, non? Aquí hai un libro moi coñecidísimo, non? De Virginia Woolf, que é Unha habitación propia, no que explica toda unha tese moi claramente, non? Que para poder escribir tes que ter unha habitación propia e cartos, é dicir, poder, manterte, ter cartos para ir facer a compra e para comer todos os días, e un lugar onde poder escribir sen que a xente te moleste, non? E iso é complicado de conseguir, especialmente para as mulleres, para todo o mundo, pero no caso das mulleres tradicionalmente como se nos, cargou con todo o traballo doméstico, pois foi moito máis difícil, non? E a día de hoxe sigue sendo así. Entón, a min faime moita gracia cando me preguntan como escribes ou como, como te inspiras, non?
pensando que os escritores e as escritoras temos algún tipo de ritual ou de retiro espiritual para escribir. E escribir realmente non deixa de ser un traballo como outro calquera, pois escribo igual que vos podedes ir á biblioteca a estudar ou pecharvos na vosa casa a estudar, ou igual que, unha autora de Xerais, Rosa Aneiros, contaba que un dos capítulos fundamentais do libro, ao que ademais lle tiña moito cariño, do último libro que publicou, non? Un dos capítulos fundamentais o escribira durante o adestramento de fútbol do seu fillo. Ela estaba esperando por el no coche e estaba escribindo, entón escríbese así, a realidade é esa. E hai persoas, pois, afortunadas, non? E que traballaron tamén moito para conseguilo e que siguen traballando, que teñen tempo, para poder facelo, pero non é un traballo tan romántico como se pinta, non? Hai que contestar moitos correos, as escritoras e os escritores, estanlles pedindo constantemente que vayan a sitios, moitas veces sen cobrar, teñen que protexer moito ese tempo que teñen que gardar para escribir, porque que si non sería imposible escribir. Se atendes a todas as peticións que che chegan de visitar un sitio, de ir a unha biblioteca, a unha asociación cultural, é imposible, non, reservar, tempo para poder escribir, e moito máis se tes que ademais traballar 8 horas ao día, noutra cousa. Claro, pasaxe do xornalismo ao mundo editorial. Que foi o máis complicado que atopache nese cambio? Non te escoitei, que foi o máis complicado que atopei? Cando tú pasache do xornalismo ao mundo editorial, e que foi o máis complicado que atopache ao principio nese cambio? Pois a verdade é que unha pregunta difícil, porque non, a ver, se cadra, tampouco complicado, pero, sí que é certo que eu ás veces, cando acontece algo, cando pasa algo que seguimos nas noticias, non, algo importante, a min danme un pouco de envexa os meus, compañeiros que están traballando nos periódicos contando. Por exemplo, recordo as primeiras eleccións que houbo, despois de eu deixar o traballo, o Diario de Pontevedra, as primeiras eleccións municipais, eran para min moi extraño vivilas na miña casa, velo na tele, non seguir as aplicacións de que eu as aplicacións do seguimento do escrutinio, todo iso. Seguilo desde a casa facíaseme rarísimo, porque estaba feita a facelo, eu estiven 10 anos traballando nun periódico, non? Entón sempre que había eleccións, pois era unha noite, bueno, a min gustábame, non? Era de moito traballo, pero era unha noite en que seguías moito o día a día, o minuto a minuto do que estaba pasando, incluso a campaña electoral, non? Toda esa emoción que a xente que igual está fora, non, diso ou que non lle interesa lle pode parecer absurdo, pois eu botaba moito en falta. Em, Esas cousas que che dá, pois, o exercicio do xornalismo máis, na información do día a día, da actualidade, pois sí que as boto, máis en falta. Sí. Tú antes falachenos sobre un libro que estabas que estabas escribindo. Tes pensado publicar esa obra en algún momento? Ou algunha outra? Sí, esa obra sairá, seguramente, eu penso que xa case seguro, a primavera do ano que ven, nun ano xusto. Aínda. Que ben, que boa noticia. Sí. E desde a túa experiencia no mundo editorial, que crees que foi o máis difícil hoxe para que un libro chegue ás persoas lectoras? O máis difícil para que un libro chegue ás persoas lectoras, publícanse moitísimos libros, de feito hai estudios que din que a metade dos libros que se publican non chegan a vender, creo que son nin 10 exemplares, non? Publícase moitísimo, e as librerías hoxe en día parecen quioscos porque os libros chegan novidades todos os días e todas as semanas chega unha remesa nova, e é moi difícil ter visibilidade nas librerías. E moito máis, se o libro está escrito en galego, porque
hai hai unha falta total de apoio institucional, iso por un lado, e despois hai unha falta tamén, que hai que ser, críticos e autocríticos, hai unha falta total de conciencia, e hai tamén un certo pensamento de que a literatura galega está por debaixo da literatura escrita en español. Iso é algo que sigue estando presente e que eu percibo, non? Hai libros que están escritos en galego e que son fantásticos e que pasan desapercibidos, e cando sae a tradución ao castelán teñen moitísima repercusión na Voz de Galicia, pero mentres estiveron escritos só en galego e non había traducción ao castelán, pasaron totalmente desapercibidos. Que pasa, que o libro era malo? Non, que estaba en galego, non? Entón iso é un factor determinante e que a mí me enfada bastante tamén, incluso persoalmente, non? Porque, eu traballo nunha editorial e son consciente disto, ademais son escritora en galego, non? E son tamén consciente disto, é unha cousa que me dá cada vez máis rabia, non? Porque o vexo en moitos casos. Entón, é triste, pero é así, e ademais é unha crenza totalmente falsa, porque se imos ao listado de premios nacionais de literatura, no Estado español, están copados por galegos e sobre todo nos últimos anos, non? A poesía está chea de mulleres, que escribiron poemarios en galego, a narrativa tamén de mulleres e de homes que escribiron novelas en galego. Ismael Ramos, que é un autor galego que escribe en galego, acaba de recibir un premio internacional en Estados Unidos de relato breve, que non gañou nunca ningún español, non? Cun relato escrito en galego. Entón, ademais de ser unha crenza, un prexuízo, é totalmente falso, non? Sí, vale. Nesta última parte queremos falar sobre como se crea unha novela desde a primeira idea ata que chega á persoa lectora. Na clase estamos vendo que antes de sacar un produto normalmente hai cambios, como probas ou opinión de outras persoas para melloralo. E gustaríanos saber como é ese proceso no teu caso. Antes de publicar unha novela, adoitas asinar borradores ou partes da historia ou pedir opinión a outras persoas? Pois sí, eu adoito darllo a ler a persoas da miña confianza. Eu mesma tamén me dou uns meses para, de feito, falamos antes de que en maio vai saír, unha novela no ano que ven, na primavera do ano que ven publicarei unha novela. Eu teño xa escrita, que pasa que cada certo tempo vouna relendo e vou reescribindo partes, non? Eu mesma tamén me vou corrixindo, pero tamén lla vou dando a ler a xente para que me diga: "Pois isto aquí, rénxeme un pouco, este personaxe, pois, non me encaixa que faga isto", non? Vouna dando a ler. Tampouco demasiado, porque ás veces, nesta ocasión sí, pero ás veces non dá tempo tampouco, non? Porque os ritmos nos que vivimos son moi acelerados. E despois no propio proceso de edición do libro, cando o libro chega á editorial, e se empeza a darlle a forma na maqueta, non? A buscar unha portada, a buscar textos para poñer na contracuberta, todas esas cousas, ademais faise unha revisión do texto orixinal, non? En concreto, en Xerais, que na editorial na que eu traballo, faise como mínimo 2 revisións. Unha primeira revisión na que non só se revisan cuestións ortográficas, de que poida haber algún erro, senón tamén de estilo, non? Pois unha revisión de estilo, unha revisión máis profunda en que se tocan este tipo de aspectos, non? Pois mira, este capítulo é un pouco longo, faise un pouco redundante e propónselle o autor que sintetice un pouco, que reduza un pouco as páxinas, non? E despois hai outra segunda revisión xa ortográfica, pasa bastantes, controis, que iso non quere dicir que ás veces escape algunha cousa e vaya con algún adrallo. Algunha vez unha opinión de outra persoa fixo que cambiaras unha parte importante de algún libro? Pois creo que non, porque tampouco, quero dicir, tampouco teño tantos libros, tampouco teño tanta experiencia, entón, eh, sí que é certo que as opinións, están moi ben, pero eu, ás veces non as aplico tampouco, non? Porque
Bueno, porque tamén teño certa confianza no que eu quero escribir e no que quero facer, e se eu teño unha idea de facer algo, e a opinión doutra persoa cambia un pouco ese fin que eu tiña dende o principio, pois non vou tampouco ceder, non, a ese cambio. E ademais podo falalo, quero dicir que unha opinión non é algo inamovible, podo falalo, podo explicar tamén os meus motivos, non? Recordo cando tiven moitos, debates ou conversas cando se editou a novela O incendio, ten moitas expresións, moitos castelanismos, por exemplo, non? Moitas expresións traídas da oralidade que eu reflectín, na escrita, non? E aí arredor diso había como moito debate cas persoas que corrixiron bueno, moito tampouco, moitísimo non, pero bueno, sí que se cadra me facían propostas que a min non me cadraban, non? Ca maneira de falar que eu me imaxinaba que tiñan os personaxes, non? Entón, algunhas acepteinas e outras non as aceptei. Entón, bueno, non sei se viche, hai poucos días vimos noticias sobre países como Irlanda ou Noruega, onde algúns artistas e escritores reciben axudas para poder dedicar máis tempo a crear. Crees que este tipo de axudas son importantes para que a xente poida seguir escribindo e creando cultura? Sí que son importantes. Aquí hai algunha tamén, pero claro, non non coñezo a realidade nos países que mencionastes. Aquí, por suposto, sí que son insuficientes, non? Sobre todo polo que comentábamos hai un anaco sobre o tempo e que se precisa para escribir unha novela ou para levar a cabo calquera tipo de proxecto artístico, non? Em, Se queremos, ter unha cultura potente, con forza, hai que pagala tamén, non? Quero dicir, eh, as persoas que están creando cultura non viven do aire, necesitan comer tamén, non? Entón iso é algo que ás veces semella que ti fas cultura ou que escribes libros por amor ao arte, non? Que é unha expresión ademais moi acaída neste caso. Em E podes facelo por amor ao arte, pero que ademais de todo ese amor que ti poidas ter, Necesitas un apoio. todo ese amor que ti lle poidas, ter á arte, pois, hai tamén unhas necesidades materiais que ti tes que cubrir, non? Entón, diso eu penso que somos moi pouco conscientes. Eu que traballo nunha editorial e que levo toda a parte de comunicación e a comunicación externa, recibo, cada semana, senón cada día, emails de persoas pedindo que regalemos libros, non? Asociacións que, bueno, que pode ser que unha asociación cultural, pois, pode non ter fondos, non? Ti podes ofrecerlle, bueno, pois teño aquí uns libros que están descatalogados que se poden aproveitar aínda e que están ben, ou libros dunha edición antiga que agora se renovou a portada, pero o texto é o mesmo, que podes donar, non? Pero cando estas donacións chas piden empresas ou persoas, particulares ou institucións con fondos, pois quedas a min cada vez séntame peor tamén, non é algo que me vai cabreando cada vez máis, porque eu non lle escribo a ningunha empresa, eu que sei, de aceite de oliva para dicirlle que me regalen unha caixa de aceite, porque lles vou promocionar aceite de oliva cos meus amigos e vou dicir por aí que o aceite de oliva é boísimo, non? E na cultura isto non está tan claro, non está nada claro de feito, non? Porque máis alá de facer cultura, non, e de haber un amor á arte, como dicía antes, é unha actividade empresarial máis, non? E e e o lugar onde eu traballo non deixa de ser unha empresa que vive de vender libros, non de regalalos, non? Entón é unha cuestión que está moi, difusa, por dicilo de algún xeito, na sociedade. Non considérase que a cultura ten que ser de balde, que quizais sí que ten que ser accesible, non? Pero non son as empresas as que teñen que regalala, son as institucións e os poderes públicos aos que nós lles votamos os que teñen que garantir que haxa uns básicos, non? Igual que ten que ser
igual que o acceso á vivenda ten que ser algo accesible para todo o mundo, non? Pois a cultura tamén. Bueno, pois non temos moitas máis preguntas, a verdade é que nos axudache moito e resolveche nas dúbidas. Moitas grazas por dedicarnos tempo, Sara. Grazas a vos por convidarme.